O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, alertou do impacto da folga nacional, que paralizou máis de 27.000 asistencias en Galicia. A folga suspendeu cirurxías, probas e consultas, obrigando aos sergas a reprogramar a actividade. Gómez Camaño alertou hoxe sobre o impacto que está a ter a folga nacional contra a reforma do Estatuto Marco, que en tan só 2 días paralizou máis de 27.000 asistencias sanitarias en Galicia. Durante un encontro telemático co xerente do Servizo Galego de Saúde e os responsables das áreas sanitarias, o conselleiro detallou que no día de onte a folga provocou a suspensión de 240 cirurxías, 730 probas diagnósticas, 6.800 consultas hospitalarias e 6.500 consultas de atención primaria, o que sumou un total de máis de 14.200 procesos suspendidos. O impacto da folga onte, desde o punto de vista asistencial, que non sabedes o que máis nos preocupa, bueno, pues tamén é parecido, pero ha aumentado, ¿no? No sentido de que se suspendieron 240 cirurxías, ¿no? Se suspenderon 10 menos que o primer día de folga, ¿no? En relación ás consultas hospitalarias, tamén disminuíron un pouquiño, ¿no? Exactamente 100, si eran 6.900, onte foron 6.800, ¿no? Aumentou moito a incidencia nas consultas de atención primaria, que estaban máis ou menos, están agora en 6.500, 1.000 máis que o primer día de folga, e tamén cifras moi similares son que son a suspensión das probas diagnósticas, ¿no? Que si foron o primer día de folga 625, no segundo día de folga ascenden a 730. A pesar da incidencia desta folga, o Servizo Galego de Saúde está a realizar un esforzo de reorganización e reprogramación para recuperar a actividade suspendida o máis rápido posible. Segundo as últimas cifras, o seguimento da folga en Galicia alcanzou o 21,7% no turno da mañá de hoxe, o que, segundo Gómez Camaño, ten un impacto directo nos tempos de espera para os pacientes. A incidencia, a día de hoxe a temos de moi parecida a de onte, un 21,7%. Onte era de un 21,25% e agora é de un 21,70%, ¿no? Máis alta nos grandes hospitales, ¿no? Onde alcanza o 28%, ¿no? E máis baixa en atención primaria, onde está, creo que un 6-7%. Gómez Camaño pediu ao Ministerio de Sanidade que se avance cara a un acordo no marco da reforma do Estatuto Marco, que permita poñer fin ás mobilizacións e evitar maiores consecuencias para a atención sanitaria. O conselleiro tamén subliñou que o Sergas prioriza a atención urxente e os procesos establecidos pola Lei de Garantías para cirurxías, consultas e probas diagnósticas. Seguimos planificando, aparte de avaliando o impacto e planificando en como podemos solventar esta situación na próxima semana, ¿no? Que tamén va a ser importante desde o punto de vista asistencial, ¿no? Porque hai que corregir todo o que se ha deixado de facer esta semana. Agradecer a todas as persoas que están facendo os servicios mínimos o traballo realizado, ¿no? Porque estamos conseguindo manter pues, os hospitales máis ou menos unha situación de tensión leve e moderada, ¿no? Mantendo o que é a prioridade, ¿no? Que son procesos determinados, como son os procesos oncolóxicos, as cirurxías de prioridades 1 e as cirurxías dos procesos que están regulados pola Lei de Garantías, ¿no? O Servizo Galego de Saúde continúa en contacto estreito coas xerencias para garantir a calidade e a seguridade dos pacientes durante este período de reprogramación.